Familia, ¿no vale?
claro, grazas aos pais e as nais por todo, por aguantar as miñas whatsapps continuas, que me dá moita seguridade de que todo o mundo este informado. Gracias pola vosa paciencia, polo voso compromiso, que se nota que son fillos de quen son, se nota. Primeiro coñezo aos nenos e despois coñezo os pais e digo, sí, claro. E sobre todo, grazas por deixarlos nas miñas mans. O que máis queredes, eu tamén. Moitas grazas.